Outes viviu esta pasada fin de semana as súas festas patronais. O programa deseñado incluiu numerosas actividades con actos relixiosos e actuacións musicais. Pero o momento máis agardado por todos tiña lugar onte domingo, coa tradicional caravana de vehículos de San Cristovo. Nesta edición, o número de camións, motos e coches que acompañou a imaxe do santo foi se cabe maior que a de anos anteriores. A caravana iniciouse no Parque da Cruz, onde se celebrou unha misa de campaña. Rematado o oficio relixioso, iniciouse o percorrido dos vehículos, totalmente engalanados para a ocasión, ao longo da estrada 550, que atravesa a localidade, ata chegar ao Freixo, onde se deu por concluída coa tradicional sardiñada popular. A caravana foi seguida por numeroso público ao longo de toda a travesía, principalmente o seu paso polo centro da serra, con numerosos veciños presenciando o percorrido dos vehículos en ambas marxes da estrada.